Cero. Bos días a todos e a todas. Moitas grazas aos propietarios do Pazo, a Cristina, a José Manuel e a Juan por permitir que estemos aquí neste lugar idílico para presentar este proxecto tan importante para o Concello de Barbadás. Pois ben, comenzaría dicindo que a relación entre a narrativa de Carmen Martín Gaite e o pobo de San Lourenço de Piñor en Barbadás é unha historia desas poucas veces contada. Poucas persoas teñen falado da implicación da relación que tivo Carmen Martín Gaite con Piñor. Un deles é o principal impulsor deste proxecto, é precisamente o escritor David González Couso. Moitas grazas, David, por estar aquí. Tamén lle queríamos dar as grazas a Luís Congil, que é a persoa que elaborou o plan director de todo este proxecto, e a partir tamén do que surgiu o proxecto urbanístico e o proxecto divulgativo. Hai uns días presentábamos un proxecto, o proxecto do Pisco, da fervenza do Pisco e do Camiño dos Muiños, e decíamos que era un tesouro agochado de Barbadás. Pois eu penso que a figura de Carmen Martín Gaite, a súa relación con Piñor, é outro dos tesouros agochados que tiñamos aquí en Barbadás e que queremos realzar coa presentación deste proxecto. Pois ben, o pistoletazo de salida deste macroproxecto será en abril con motivo do mes das letras, e será unha andaina, será a primeira vez que fagamos esta ruta literaria, que é un dos obxectivos polos que surdiu este proxecto, e percorreremos parte das tres rutas nas que se divide, que é a ruta centro, que é na que nos encontramos, que está formada por lugares tan senlleiros como é a Fonte do Regueiro, precisamente o Pazo de Lemos, o barrio do Hospital. E aquí, neste Pazo de Lemos, foron ambientadas as tres novelas que se coñecen como as novelas de Piñor de Carmen Martín Gaite: Retaílas, Las Ataduras e El Pastel del Diablo. De aquí xurde todo, e de aquí queremos nós partir para levar a cabo un macroproxecto que consistirá na creación dun centro de interpretación precisamente no campo de Roma, que é outro dos eixos centrais desta ruta. Haberá un centro de interpretación, haberá unha serie de elementos en aceiro corten con imaxes de xogos infantiles, con citas de Carmen Martín Gaite, e tamén se instalará aí o cilindro das letras. Un cilindro das letras que será por triplicado. Un deles se instalará en Parada por a vinculación que Carmen Martín Gaite tuvo tamén co Tangaraño e ca capela de San Benito de Cova de Lobo. Entonces, en Parada instalarase outro cilindro das letras, e outro cilindro das letras, por ser un dos eixos do Concello de Barbadás, será na Valenzá. Bueno, este é un proxecto moi amplio, todos sabemos da importancia de Carmen Martín Gaite, dos valores feministas da súa literatura, outro dos aspectos que nos fan apostar por a divulgación da súa obra, e outro dos aspectos que queremos resaltar será a creación de unidades pedagóxicas nos centros educativos do Concello de Barbadás. Tamén queremos que se sumen ás rutas literarias grupos de escolares de toda Galiza, evidentemente. Nese sentido traballaremos para dar a coñecer esta ruta e para que a ruta Carmen Martín Gaite, que está composta por tres rutas, como lles decía antes, pois sexa un referente a nivel de turismo cultural e literario. A pretensión, se está recollido no proxecto, sería traducir as novelas de Piñor ao galego, sería outro hándicap que queremos afrontar. Despois tamén está previsto a elaboración dun cómic en base a esa parte da infancia que aparece en esas tres novelas de Piñor, en toda a súa obra, porque a propia Carmen Martín Gaite recoñecía que Galicia, en concreto Piñor, estaba presente en toda a súa obra literaria. Despois tamén se instalarán bancos en lugares estratégicos, bancos literarios en lugares estratégicos deses itinerarios culturais, como pode ser na zona da Santa, onde está a Capela das Neves, que era outro referente que tiña ela, ese mirador espectacular da cidade de Ourense. Instalarase outro banco aquí a carón da casa que foi de Carmen Martín Gaite, que foi vendida por a súa familia en 1965, pero a casa permanece espectacularmente conservada, chama a atención, a verdad, de todas as persoas que a coñecen.
Despois, esa ruta literaria fala de moitos lugares que aparecen na súa obra e que ainda existen, como pode ser o cruceiro de Zama, a vista panorámica desde Ousande, que eso xa está un pouco máis tomado por a construción, entonces non podemos ver aquel penedo no que iba Carmen Martín Gaite co seu pai e ca súa irmá a explorar e a visualizar tamén a cidade de Ourense. Bueno, o Tangaraño, por suposto, o bolo do Tangaraño é un elemento fundamental tamén para elas. Todos coñecedes a mitoloxía que supón o gran pelouro do Tangaraño e o que supón para o Concello de Barbadás e o que significou naquil momento, o que significou para ela un lugar misterioso, un lugar incluso lúgubre. Bueno, esa é outra das intencións deste proxecto. Tamén ela iba, ainda que pareza un pouco extraño, a igrexa parroquial de San Lourenço de Piñor, iba ali e pasaba momentos e decía que non lle parecía un cementerio, que simplemente estaba ali imbuída por o canto dos páxaros e que a veces incluso evitaba falar coa xente porque lle quitaban esa fonte de inspiración. Entonces aí tamén vai ir un banco literario cunha escultura de Carmen Martín Gaite. E, bueno, o proxecto urbanístico incluye todo o anel que rodea, todo o vial que rodea o Pazo de Lemos e a casa de Carmen Martín Gaite. Entonces está previsto realizar unha intervención urbanística para favorecer a accesibilidade e a seguridade a través dunha plataforma única que no que se lle dé sentido ao paso peonil, en lugar desa presencia, ese tomar as rúas por os coches, para realzar un pouco precisamente os elementos centrais, que son o Campo de Roma, a Fonte do Regueiro, o Pazo de Lemos e o barrio do Hospital. Entonces realizarás unha intervención urbanística para que se recupere a beleza e para que o punto inicial dos itinerarios que será o Campo de Roma, pois teña ese sentido e esa luminosidade e esa parte fermosa do que Carmen Martín Gaite se inspirou aquí en Piñor, en San Lourenço de Piñor. Bueno, e sen máis, doulle paso a David González Couso, que é o escritor que vos vai falar dos dous libros que escribiu, a Piñor Lugar Literario e El Rastro del Verano, é un pouco, como dixen antes, o impulsor de todo este macroproxecto. Moitas grazas. Vale, moitas gracias. Bueno, eu quero empezar cun necesario e obrigado agradecemento a todos cuantos estades aquí interesados por este proxecto. Lóxicamente a quen me acompaña na mesa, mellor dito, son eu o acompañante, pola paixón que están poñendo, por fin, teño que decir, nesta cuestión de rescatar unha ruta literaria de tanta importancia. Agradezo a Vicky, agradezo ao alcalde e á corporación que está aquí moi ben representada. Quero tamén agradecer aos propietarios do Pazo que nos abriron as portas deste espacio de liberdade e as portas da memoria tamén, porque hai moitos anos, falábamos hai un momentiño, estuvemos aquí moi ben acompañados de xente que viviu toda esta época que eu escribín e retratei no libro e que xa non están, pero sin os cuales non podería ter escrito moitas páxinas daqui. Non vou decir nombres porque os libros xa están dedicados a eles e todos sabemos de que falamos. Mais alá de toda esa infraestructura necesaria da que estamos falando aquí, en a que tanto empeño está poñendo o Concello de Barbadás, a min gustaríame dar paso á reflexión tamén necesaria sobre todo isto, non? Porque o meu único mérito, si hai que falar de mérito, simplemente foi expoñer sobre negro sobre blanco o que fixo Carmen Martín Gaite e o que viviu toda esta xente da que eu falo no libro. Eu non teño outro mérito, nada máis que sentirme tan de aquí casi como a calquera veciño, porque de feito hai moita xente que pensa que son de Barbadás, non? Decía que comezo un dos libros, porque escribín moito sobre este, o primeiro que presentáramos xa foi no 2008, era unha primeira aproximación que titulábamos Perfiles galegos de Carmen Martín Gaite, e agora seguimos todo ese rastro que acabou sendo o rastro dunha vida, aínda que só se titule o rastro do verán. Decía que un lugar non é solamente un escenario no que están ambientadas unhas cuantas obras, non? Un lugar é máis que eso, un lugar hai que sentilo.
eu abro un dos capítulos desta ruta cunha frase que a min me gusta, bueno, non é unha frase, unha reflexión que lle escoitei en algún momento a un compañeiro de xeración de Carmiña, que era Pepe Caballero Bonal, que decía que a patria, isto que ahora somos todos tan patrióticos sempre mentalmente, non? A patria é aquilo que se pode, o que un pode ver desde a ventana, donde a casa na que vive en paz. Entonces, calquera que poida abrir aquí unha ventana, os que vivides aquí, me imagino que a vosa patria será Piñor, non? Isto é o que quixen decir. Hai tantas patrias como personas, ou como aldeas, ou como... E isto é o que quero refletir. Os lugares hai que sentilos, non hai que nacer neles, non hai que digamos, cuestionalos, non hai que mover os marcos, que é algo tan noso de aquí, non. Os lugares ou se sinten ou non son lugares, non? E eu o único que me parece importante destacar, e sobre o que escribín, é que Piñor é un lugar literario. Ser un lugar literario non quere decir ser un escenario dunhas obras, que tamén o é, non? Pero é que Piñor é o protagonista da vida de Carmen Martín Gaite. Piñor é o protagonista da memoria daqueles anos de infancia de Carmen Martín Gaite. Os protagonistas dos lugares son a xente que vive neles. Pero claro, sin a memoria, sin alguén que o escriba ou que o recorde hasta que desaparece, ninguén podería saber todas esas cousas. Entón, para iso está a literatura. A literatura ten ese poder que Carmen Martín Gaite rescatou en 3 novelas que eu decidín, previa consulta a algunha xente da que necesitaba case o permiso, decidín chamalas novelas de Piñor, porque son eso, é dicir, son as novelas nas que Piñor é o protagonista. A memoria, polo tanto, é a parte máis importante de todo isto. É a esencia de toda esta infraestructura que ten que representala e que o Concello de Barbadás soupo captar tamén, non? Carmen Martín Gaite relatou aquí a experiencia, relatou a memoria, pero tamén deixou constancia do seu proceso creativo. Calquera que poda ver nesta mañán tan bonita na que estamos aquí e poida divisar este pazo, e lea os seus textos, vaise dar conta de que Carmen Martín Gaite nos está transportando aos anos 40, por exemplo, no que ela era nena e xogaba aquí con Toña, con Eulogia, con esas personas das que falaba antes. Bueno, como non me quero estender moito, Vitoria relatou moi ben todo isto, eu quería destacar algunhas cuestións deste proxecto das que xa hai unha pegada importante, non? Unha é a páxina web, que se titula así, Piñor, lugar literario, que poden entrar no Concello de Barbadás e clicar aí, e aí vai a ir aparecendo toda a información deste proxecto, dos roteiros que fagamos, etc. O proxecto educativo, xa hai unidades didácticas que se están a distribuir nos centros interesados, xa se planean rutas literarias cos centros escolares, pero tamén con clubs de lectura, como parte tamén turística, porque coñecer un lugar non é só coñecer os seus edificios, a súa xente, é tamén isto que agora se chama o patrimonio inmaterial, que materializamos de algún xeito nos libros, pero que forma parte do noso colectivo, non? Nestas rutas faránse de maneira presencial, eu estarei encantado de guialas e presentalas, pero tamén se farán de maneira individual a través de audioguías que estamos preparando, non? E, bueno, quizá aí xa cae moi ben decir, para concluir, que se fixo Televisión Española, fixo un documental no ano 2020, no que tuven a fortuna de ser invitado a participar e falar desto que lles estou contando aquí, e que xustamente se vai repoñer agora, se non hai cambios de programación, o día 23 de abril, que cae a domingo, nese programa Imprescindibles. O sea, que o 23 de abril poderase volver a ver este documental, no que eu diría que case un tercio desa hora que dura está dedicado a Piñor, pois por merecemento, porque forma parte, iso quere decir algo, non? Da esencia da literatura de Carmen Martín Gaite. E polo demais, todo o que sei prácticamente está escrito en case 7 libros que levo publicado, en moitos artigos e outras publicacións por aí dispersas. Bueno, pois agradecer unha vez máis o empeño, a paixón e sobre todo a confianza que Barbadás depositou neste proxecto, porque creo que sempre chega en tempo, sempre que se faga con este cariño co que o estades facendo. Nada máis. O meu agradecemento e a miña satisfacción por ver isto realizado.
Bo día a todos e a todas. Creo que a exposición que fixeron tanto Victoria como David en relación a este proxecto e a vida de Carmen Martín Gaite vencellada a Piñor foi absolutamente espectacular, moi didáctica, ademais, e moi aleccionadora, pero eu quero destacar outros aspectos tamén da vida de Carmen Martín Gaite. Carmen Martín Gaite non naceu en Piñor, pero a súa vinculación foi sumamente estreita a esta localidade, a esta parroquia durante toda a súa infancia. Carmen Martín Gaite é unha escritora universal, non é unha escritora en lingua castelán, senón que, por ser en lingua castelán, senón que é unha escritora universal que tivo unhas miras, é un recoñecemento no seu momento grandioso, porque foi premio Nadal e tamén premio Príncipe de Asturias no ano 1988. O premio Príncipe de Asturias, como todos e todas sabedes, é o maior galardón que pode haber de recoñecemento máis alado que o premio Cervantes nas letras españolas. Por lo tanto, ese recoñecemento foi ben merecido e creo que é unha muller que foi desaproveitada ata o momento pola literatura e polo gran público. Esta é unha aposta por ese recoñecemento, pero asentado nas raíces de Carmen Martín Gaite. Como ben dixo David, a patria é un lugar no que un se recoñece cando abre as fiestras da súa casa e vive en paz. Pois a patria de Carmen Martín Gaite durante moito tempo foi Piñor. Por lo tanto, nós apostamos por este proxecto sendo ademais o proxecto cultural máis importante do Concello de Barbadás. Quero destacar e sinalar que xa tive en contacto co ministro de Cultura, neste caso co señor Iceta, remitiúsenos á Dirección Xeral do Libro porque están sumamente interesados neste proxecto, que é un proxecto ademais transversal, non afecta tan só a cultura, sino que afecta ao patrimonio material e a cultura literaria, que é máis intangible, por decirlo de algún xeito, pero tamén afecta, neste caso, ao patrimonio material e ao urbanismo, porque repercute directamente nunha actuación importante cas diversas traballos que se van a facer no que é as diversas rutas deste roteiro literario. Pois ben, como decíamos, tamén unha aposta polo Campo de Roma e por diversos espazos de Piñor e pola súa humanización. Entón, aquí o que se aposta tamén é precisamente por divulgar a obra literaria de Carmen Martín Gaite, a súa vinculación con o noso Concello e a aposta pola educación infantil, porque Carmen Martín Gaite pode ser unha gran escritora que de feito é cos recoñecementos que antes mencionei, pero que ao millor entre o público novo, a mocidade, non é tan coñecida. Entón, esta é unha aposta por recuperar unha figura absolutamente destacada da literatura española e que ademais viviu durante un certo tempo en Nova York, na que ademais fixo algunha obra, escribiu algunha obra literaria, cando unha muller naquela época viaxar ao estranxeiro sendo española, vivindo na época da dictadura, tiña a súa complexidade e ela foi unha firme defensora do feminismo xa nos anos 40 e 50, nunha época dictatorial en a que a muller estaba absolutamente asoballada. Por lo tanto, é un proxecto cultural, urbanístico, literario e ademais en defensa do feminismo, en defensa do que é e representa Piñor na vida de Carmen Martín Gaite, porque ela recoñece que a súa trayectoria literaria está marcada precisamente por esa trayectoria vital que tuvo nos primeiros anos no noso Concello, concretamente en San Lorenzo de Piñor. Por lo tanto, creo que é un proxecto interesantísimo, un proxecto que ademais afecta a diversos ámbitos e que ademais ten un orzamento importante, supera 1.300.000 euros. Por lo tanto, precisamos a colaboración do Ministerio de Cultura, que neste caso xa teñen no seu poder toda a documentación na Dirección Xeral do Libro. Quero reseñar que o ano 2025 é o ano no que ela cumpliría 100 anos, pero non só cumpliría 100 anos, sino que ademais supón o ano no que se cumplen 25 desde o seu pasamento. Entón, creo que é o momento máis axeitado, máis apropiado para facer este recoñecemento. Recalco que é un proxecto cultural impresionante, a aposta cultural de Barbadás, para pôr Barbadás tamén no mapa cultural non só de Galicia, dos roteiros literarios de Galicia, sino nos roteiros culturais de toda España e incluso a nivel internacional, porque, como decía, Premio Príncipe de Asturias, Premio Nadal, son uns galardóns
importantísimos e que representan a vitalidade e a forza que ten a súa obra. Moitas gracias.